Ola, son Mario Pillado, son o candidato do BNG á alcaldía de Burela e nós creemos que debemos colocar Burela no centro da comarca. Non? Burela conta con centros de traballo como o hospital ou o propio porto, contamos con moitos centros educativos, contamos con servizos mancomunados con outro concello e creemos que esas potencialidades deben servir para poñer a Burela na vanguarda desta comarca. Logo tamén a nivel urbanístico creemos que é necesario, vamos impulsar un plan de urbanismo, mobilidade, seguridade viaria que desenvolva o Poxón e para así desenvolver Burela pensando nas persoas e sobre todo na mocidade e na poboación infantil que é moi abundante na nosa vila. No eido cultural creemos que é preciso conectar a programación cultural coa rede de asociacións e por iso creemos que debemos espallar a cultura por toda a xeografía da vila creando sinerxias así entre os colectivos. E logo, a nivel social, creemos que debemos xestionar con seriedade para así transmitir unha mensaxe de confianza e de unidade e así de desenvolver e democratizar a nosa vila e, sobre todo, insistimos e vamos exixir que se construa a edar dunha vez por todas.